Do 27 ao 30 de xuño, Pontevedra converterase nunha cidade de cómic. Son 4 días, pero van ser 4 días moi intensos. 4 días nos que creo que vamos a converter a Ferraría e Pontevedra nun lugar de cómic 100%. Durante eses días de festival, as rúas de Pontevedra van a cambiar de nome. Vamos a poñer nomes ao redor do que é todo o festival, dos convidados principais do Festival Vedra Gráfica ás rúas de Pontevedra. É só unha das iniciativas que trae ata a cidade o Festival Vedra Gráfica. Coa Ferrería como epicentro, aquí instalarase unha carpa que acollerá ata 24 postos de librarías e editoriais. Vai haber unha zona de sinaturas, onde cada vez que os autores veñen a asinar, pois non van a estar interrumpindo o paso nos stands, sino que van a estar nunha mesa ao cabo de todos os stands para poder asinar con calma. E teremos pois, un escenario para que haxa todas as mañás e todas as tardes presentacións. Moitas destas sinaturas e charlas correrán a cargo dos artistas convidados. Son máis de 40 con nomes como Emil Bravo, Bartolomé Seguí, Bea Lema ou Aneque. Tamén estará o galego Miguel Anxo Prado, que será homenaxeado nesta edición. Realmente creemos que non se lle fixo aínda a homenaxe que realmente merece. Miguel Anxo Prado é un autor que estivo con nós dende que ninguén falaba de BD galega. El foi o creador do Xabarín, foi o creador de Viñetas dentro do Atlántico, recibiu o premio Angulén, recibiu o premio Nacional, o premio do Salón do Cómic de Barcelona. Ademais, haberá exposicións como unha mostra sobre o proceso de creación do libro de Prado Presas Fáciles Boitres, 45 anos de cómics para sobrevivintes sobre os 45 anos da editorial A Cúpula ou a mostra da idea ao cómic. Va ser un segundo ano, acabamos de facer un estirón tremendo, e esperamos que Pontevedra respire BD por todos os recunchos, non? Tamén haberá espazo para o cinema con proxeccións relacionadas coa banda deseñada e xornadas profesionais con masterclasses e relatorios sobre fisioterapia ou intelixencia artificial.